para mí, ciertamente con satisfacción, está o carón de Carlos Núñez. Carlos Núñez, definido por Francisco Xavier Gómez en liberación como a única estrella planetaria da gaita, unha persoa incapaz de vender máis de 1 millón de discos, embaixador europeo no medio ambiente, xuntar a máis de 1 millón de persoas convocadas polo Papa a un concerto, é dicir, podíamos estar falando de Carlos horas e horas, e que este aquí, que repita experiencias xunto coa Diputación neste ano, porque este é unha andaina que comenzamos no 17, percorrendo eses lugares máxicos, que dos 9 concertos que dá en Galicia, 5 son da provincia de Ourense, pois é unha grandísima satisfacción contar con él novamente en escenarios como Xenia, como o Concello de San Salvador en Celanova, como da Vera Cruz no Carballiño, como San Estevo da Riba do Sil. Estamos a falar de un acontecimento único, a máxia a pon o lugar, pero a máxia a pon él. Tamén vai a ser unha oportunidade para ver ese traballo que dende Obradoiro de Instrumentos da Deputación que dirixe Brañas, toda esa restauración que se fixo, esa confección, a producción dos instrumentos do Pórtico do Paraíso, ver como van ser interpretados tamén por nenos e nenas, que creo que vai ser no concerto de Oseira, pois van a compartir escenario con un dos grandes da nosa música,